A Garda Civil levou a cabo a primeira hora deste mércores unha nova operación antidroga na comarca do Salnés. O dispositivo desenvolveuse entre os concellos de Lladarousa e Vilanova. En ambos municipios houbo rexistros, en concreto nesta zona do Naval, no municipio insular, e tamén nun edificio próximo á vilanovesa Capela de San Mauro. Polo momento non se coñecen moitos datos. O xulgado que dirixe esta operación decretou o segredo das actuacións. Con todo, esta mañá dende Vilagarcía, o delegado do Goberno en Galicia avanzaba que a investigación continúa en marcha. É recente de agora mesmo, é dicir, sei que a investigación está en marcha e non temos máis información ao respecto. O delegado tamén confirmou que esta nova operación daría continuidade a unha investigación previa relacionada cos fabricantes das narcolanchas. Sei que foi motivo de unha investigación previa que se fixo co tema das lanchas e, polo tanto, no momento que teñamos máis información, trasladaremos. A única información que teño é esa, que é operativo do tema das lanchas, agora dá continuidade a esta operación, pero non temos o detalle da mesma. Nestes momentos hai ao menos unha persoa detida en Vilanova. Non se descarta máis porque esta operación dirixida polo equipo de delincuencia organizada e antidrogas da Garda Civil continúa aberta.